Entre dúas terras. Ola a todos e todas, boas, que tal? Espero que vos vaya ben. Estamos aquí outro día máis no podcast Entre dúas terras. E como non, eu son Mackenzie e estamos aquí co meu compañeiro desta aventura, Carlos Cernadas. Que tal, Carlos? Que pasa, Mackenzie? Se alguén escoita o meu compañeiro así como un pouco alicaído, é porque leva 2 días festexando. Bueno, sí. Hoxe estou un pouco off. Pero nada que non solucione esta charla amena. Fuches increchendo, fuches. Ei, que pasa? Tal, hasta chegar a mí. Carlos. Sí, supoño que co paso dos minutos irei despertando. Ai, é o espírito, home, é o espírito. A ver, empeza aí por comentarnos como foi o concerto do Cáncalo. Sí, é verdad, porque estaba yo contando fora de liña a Carlos e ao final dixeme, jarda po podcast. Bueno, pues mira. Pois resulta que o fin de semana pasado fun ver ao Canca, que para quen non sepa quen é, un cantautor español que me encanta. Xa é a cuarta vez que o vexo. E fun con un amigo común que temos, que con Piruco. E fomos ao Náutico do Grove, que fan un montón de concertos sempre. Eu ainda nunca fore. Buah, o sitio é espectacular. O sea, se sodes amantes da música, bueno, amantes dos paisajes ali mismo, xusto ao lado da playa, o sitio é... Vamos, e además cadrounos un día que para estar en inverno, pois, estar en inverno, acabamos de empezar primavera, pero eso. Está moi ben. Aparte que se caracteriza porque levan xente como a Leiva, por exemplo. É un sitio pequeniño, pero a xente justo lle tocar ali, durmen ali e todo eso. Os artistas, bueno. Pois Náutico eso. do Grove, sóname. Pois eso, pois fomos velo. Eu pensaba que era unha gira do novo disco, porque como que xuntou unha gira con outra, pero a gira esta chamase diferente. Entramos, o sea, Different. puxonos, o sea, leronos as entradas, entramos e deronos unhas tarjetas. Cubride isto. E na tarjeta puñía, que canción te gustaría escuchar? Bueno, pois entonces escribímola, despois esperamos a que empezara. Empezou tocando unha do disco novo e despois dixo, bueno, non sei se o sabedes, pero obviamente en castellano, porque le Andaluz, pero bueno... Buah, sería flipante, xa, bueno, algunha cousa en gallego obviamente dixo, pero... Bueno, ahora ves moita xente por aí tamén nas redes e tal apoiando o galego, xente que non é galega e Sí, tal, sí. dicindo tal, pues podía haber dito. Sí. Hola, Pois Pero no. sí, algunha cousa dixo, o típico boas noites. No. Que Bueno, non pois o que fixo foi, acabou esa primeira canción e dixo, bueno, non sei se sabedes como vai o rollo desta gira. Algún ao mellor xa vistedes nas redes, pero cubristedes unhas tarjetas ao entrar e teños aquí todas nesta urna. Entonces, eu vou ir sacando tarjetas e vou ir tocando a canción que sala. Bueno, depois fixo un monólogo aí tamén chistoso que flipas, que dixo que, hai xente que me pon cancións que non son miñas, por exemplo, ou que me pon un cacho da letra que non é o título, sabes? Así, pero bueno, dixo, eu si non é miña a canción, pero son capaz de tocala, tamén hai de tocar. Eso fixo un par de amajos aí de tocar cancións que non son dele. É que eso molaría moitísimo, que che poña unha canción que non é túa e a toques. Sí. Tocou... Ai, merda, xa non me... Piensa en mí, de Luz Casal. E así, non sei, tocou así algunha. Vale. Pero eso, estuvo guai. E dixo, vou tocar 15 cancións de aquí. E despois, cando acabe, para finalizar, vou tocar eu 3 ou 4 que me gustan a min e que non saliron. E xa está. Pero isto é moito mérito, porque tuvose que aprender todas as súas cancións. que ten 4 discos de estudio e tal. A ver, o tipo é un musicazo. O tipo ten a carreira de guitarra clásica. Claro, para ele é fácil incluso improvisar, entonces eso, pero estuvo moi ben e gracias a eso escoitamos cancións distintas que nunca oirías nun directo del. É iso, pois molou unha dinámica, por iso eu quería comentar. E bueno, comentámoslo aquí. Diz que ten a carreira de guitarra clásica. Sí. Que curioso, porque ele non toca clásico. Xa, bueno, no, claro. Obviamente
A ver, eu teño visto, eu xa sabes que non No, son 5 discos de estudio, perdón, 5 discos de estudio, dixen 4, nada, pero sí, cinco perdón. discos. Bueno, eu teño visto tocar claro, a diferencia del con outros cantautores é que obviamente na guitarra técnicamente ele o mellor bastante superior á media, eu diría, porque Sí. velo tocar uns acordes, unhas armonías así máis chulas e tal. Pero bueno, claro, é que el fai un rollo sí, cantautor, Sí, é un non? rollo cantautor, sí. A ver, Ten toques pode ser así, que por teña exemplo, sabes quen é Natalia Lafourcade? sóname. É unha artista latina, non sei, pero toca así música, como che diría? Ha de ter un nombre, da igual. Claro, sí, que hai cancións que ten toque flamenco, pero hai outras que fai movidas así, por exemplo, a de que ría, que é a que tocaba contigo, eu. Sí. Esa é un bolero, por exemplo. O que se, Claro. ten algúns toques, pero bueno, realmente o 90% é música de cantautor, así, bueno, Claro, sí. é así. Pois guai, el canquita, el canca. Pois eso, recomendado ir ao Náutico do Grove o que non fora, porque é moi chulo. A ver Guai. se no verán me vou a outro. Chachi. Pois mólame moito a idea esa. A ver, non sei. Extrañame que ninguén o fixera antes que el. No, O sea, seguramente eu era máis xente que o fixeran. pero bueno, pero sí que está guai, porque, bueno, sí, tamén... a ver, no, fijo, de feito ahora estou acordando, buah, pero bueno, da igual, o sea, está guai porque, claro, hai como máis interacción co público, ¿no? Eu recordo ver creo que era un directo de MTV con Metallica, pero non sei, principios dos 2000 ou finais dos 90, que era que a xente chamaba por teléfono. Eles estaban ali e decía, podes tocar For Whom the Bell Tolls? E decía, bueno, venga, va. Sabes? E eso, tocaban o que lles pedía o público. Entón, bueno, eso. Pero está guai. Está guai. Que máis? Que máis cousas? Pouco máis. Sí, quería che dicir... pouco máis, deixámoslo aquí. Chao. Veña. Chao, rapazes. O podcast máis corto de Entre Dúas Terras. Between Two Lands. Between Two Lands. Sí, vale, sí, ahora me acordo. O que comentábamos antes de empezar. Quero que reaccionemos a un par de cousas de Beyoncé, The Queen. The Queen of Music. Bueno, ahora creo que Taylor Swift, pero bueno. Bueno, avisarvos que os que nos escoitedes a través de YouTube, probablemente cando compartamos isto de Beyoncé ou outras cousas, probablemente ou teñamos que editar ou directamente nos van a bloquear. Entonces, si vades a iVoox, nos escoitades por iVoox, iBooks, ou como sea que pronuncies, entonces aí está íntegro, vai estar íntegro, porque, bueno, porque eso en YouTube xa sabedes que temas de copyright e tal, sobre todo con artistas moi tochos, pues fai a vida imposible a un podcast como este. Entón eso, que o rollo que porque eu estaba vendo e bueno, para a xente que lle mole a música e tal, a ver, claro, o problema é que está en inglés, pero bueno, ahora creo que cos subtítulos automáticos creo que pode traducirse bastante ben. Hai un fulano que se chama, ti coñeces, ti sabes quen é Rick Beato? Non. Eu nunca che falei del. Que me acorde, non. Eu estou por afirmar que é o mellor canal de YouTube do mundo relacionado ca música. Porque este fulano é un produtor americano, creo que de ascendencia italiana, creo, que o tipo fíxose fai uns anos famoso porque el ten un neno de... non sei que edad ten, o mellor ten 15 anos ou así, pero un neno de altas capacidades. Entonces o rapaz tiña oído absoluto. Entonces tiña moitos vídeos virales que era el no piano. Entonces o fulano este, o sea, tocaba calquer cousa, o sea, un puto acorde aí máis feo que sabes, con todos os dedos. E o neno inmediatamente cantaba todas as notas, cantaba co nombre da nota. Sabes, en plan C, E, F sharp, B flat, sabes, así, todo. O sea, era un animalado. Entón tiña moitos vídeos virales e o tipo empezou facendo
non sei que edad terá, non sei se ten 60, 50 moitos. Entonces, o tipo, bueno, empezou compartindo, o sea, foi medrando, ahora creo que ten 4 e pico millóns de suscriptores. E o tipo ahora entrevistou a Kirk Hammett fai un tempo, a Sting, a Brian May the Queen, a Pat Metheny, o sea, está entrevistando a todo Dios, e todo Dios quere ir aí porque ademais fai unhas entrevistas ben producidas, de calidade, todo o rollo, e el é músico. E é increíble, entón tamén fai cousas en plan de analizar cancións e movidas desas. E viñe un vídeo, ahora que sacou fai pouco, que era sobre 12 minutos, pero sobre as letras que hai agora. Claro, comentaba esta de Beyoncé que sacou que é Texas Hold'em. Claro, mólame que claro, porque ti escoitas a canción e obviamente está ben producida e tal, e claro, Beyoncé canta de puta madre, non? Se te fijas a letra é unha putísima mierda, o sea joder, é que vamos a ver, a ver se encontro aquí, porque a ver, non é a maior mierda do mundo, pero a ver, esto non é Texas. Bueno, claro, que aquí en inglés di ain't no hold'em, que claro, é como decir, hold'em é o de Texas Hold'em, pero hold'em en inglés é como agarrar, sabes, non? É que é todo moi predecible, o sea, é claro, é como falando do póker, so lay your cards down, o sea, pon as cartas para baixo, abaixo, abaixo, abaixo. Aparca tu Lexus, porque o sea, Lexus o coche, entendes? Xa, sí, poño. Aparca o teu Lexus e lanza as túas chaves para arriba. Hey! Quédate por aquí. Bueno, claro, e ahora ven o chiste. Stick around, round, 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 round. Stick around. O sea, que quédate por aquí, por aquí, por aquí, por aquí. E despois ao final, es que, non sei, sigue así todo. Ponme un pouco de azúcar en mí, que, bueno, é o máis metafórico de toda a canción e válgame Dios. De feito, Pour Some Sugar on Me non é unha canción de Def Leppard. No, de... sí, de Def Leppard, sí, perdón. Estaba non sei por que iba a decir outro grupo, pero... É de Def Leppard, sí. E despois xa aquí, na última frase da estrofa, xa, quen sea que fixo a letra xa dixo don't be a bitch, come take it to the floor now, O sea, non seas unha zorra o puta, depende como traduzcas, e come take it to the floor, o sea, es que non sei, é unha puta chorrada, básicamente. Pero eso sí, hai que recoñecer que ela é tan boa que faina que o sea, faina que funcione un pouco, porque, a ver, pode gustar máis ou menos, pero Beyoncé, a ver, sabe cantar. Sí, claro. Si ves a Super Bowl de Beyoncé, para min foi espectacular. Non gustándome ese estilo de música, pero bueno. Aparte que, claro, como intérprete ten unha presencia. A ver, non me estou falando desde un punto de vista así como de está buenísimo, tal. Non, é que ten unha presencia, o sea, ela vela no escenario e se come todo. O sea, o que é alrededor. Entonces, bueno. Pero eso, esa creo que non vamos a escoitar. O que vin, creo que publicaron na revista The Rolling Stone Magazine, que porque isto ven a que este disco saca un disco de country. O sea, non sei que está pasando. É que así podes permitir eso. Dolly Parton saca un disco de rock, que eso, non sei se o comentamos, pero cuidado, No, o sea, non sabía, de feito. Flipas con Dolly Parton, Un disco de rock e agora Beyoncé saca un disco de country. All right, Chicago. Bueno, entonces, pero o rollo é que aquí pon que ela fixe unha versión de Blackbird dos Beatles. E é unha canción que me gusta moito. Entonces quero que a escoitemos e xuntos reaccionemos. Eu non a escoitei. Vale, eu non escoitei ningunha do disco country. De feito, teño curiosidade.
Sí, é que bueno, pero a de Blackbird, sabes? Sí, sí, claro. Vale. Que Blackbird singing the day of night. Esa. Que sei algún feito relacionado con esa canción, despois, se queres, coméntache. Vou poñer esta, que supoño que nos valerá. Entón eso, a ver si non hai problemas co copyright. Eso volvo a repetir. Se hai algún problema, escoitádenos en iVoox, tal e cual. Así que, veña, vamos a escoitar Black Bear, interpretada por Beyoncé. Vale, se ao final non me esperaba. A ver, empeza ti, porque... Tal, vendo a túa reacción, non sei que vas dicir. A min pareceme... Gústame A ti parece ben. esa guitarra. Gústame esa guitarra... Bueno, fiel á canción original. Sí, o sea, gustame máis este estilo coa que suele ter ela, pero... eso, eu que sei. Non entendo de country asociado a cowboys. Como que non? O sea, sí que o entendo, pero imagínate un western con música country. Vale, xa vexo por onde vai. Xa sei. Claro, porque o western sí, estamos relacionando con Ennio claro, Morricone. sí, pero realmente, vamos, xa sabemos que, por exemplo, o tema cowboy non se refire a esa época, referirase a, pues eso, a Cañonero, como fai Homer. Okay. Bueno, a ver, primeiro de todo. Hostia, non sei por onde empezar, A ver, obviamente la canta ben, punto, xa está, eso xa o falamos antes. A canción está ben interpretada, obviamente, está guai. Claro, que ti dis que é que, bueno, aquí a ver si mira, a ver si alguén pon algo nos comentarios. Que preferiríades? O sea, vos sodes máis de cando alguén fai unha cover que se respete o original, o sea, que a esencia original, ou que se arrisque, que se vai un pouco máis alá e se intente facer unha reinterpretación desa canción. Bueno, eso planteo a xente. Ti, Paul, a túa resposta, claro, ti gustache, por exemplo, que a guitarra sea igual. A guitarra é clavada, a guitarra é exactamente igual, exactamente igual. Entón, ti, en xeral, prefires que as covers sean... Pois... Sí, porque se estás facendo... Eso é a miña opinión, Se estás facendo... O sea, se faz unha cover é porque che gusta, non? Esa canción. Imagínate, a Beyoncé gustalle esta canción. Aquí xo facer unha cover, claro. Se a faz moi distinta, xa non é esa canción, xa é outra. Eu opino iso, pero non teño verdade absoluta. Alégrome que estemos en tal discrepancia. Eso é o que cuece e enriquece este tipo de... Claro, que, o sea, ten que cambiar algo na canción, senón é unha copia. Pero considero que non ten que cambiar moito. Vale, eu entendo. Entendo, pero... Pero non opinas eso. No, bueno, pode ser que o mellor dependa da canción ou do contexto que sea. Eu aquí me esperaba, porque además, claro, na Rolling Stone, a ver, no, tampouco que lera moito, vin solo así os titulares e tal, pero era como de, Beyoncé es la polla e, wow, la reinterpretación de Beyoncé. A ver, Beyoncé está facendo o mismo. É a mesma canción. Hai os coros estes, unhas voces así chulas e tal, hai uns violines contra o final, e, bueno, pois ao final de todo... que a mí sabes que me recordou o sonido final de todo. A cando vas ao cine e pon IMAX. Sí. Escoitas eso en plan, e isto que esta fumada aquí do final é que ven. Xa. Porque, a ver, eu esperaba, é que claro, creativamente, non sei, esta canción é unha canción que foi versionada 1000 millóns de veces. 1000 millóns de veces, como casi todas as dos Beatles. Entonces, eu personalmente prefiro que se arriesgue, que digan, o que sei, por exemplo, imagínate, que pasaría se en vez de, o sea, sin guitarra, toma por culo, que as partes que fai a guitarra, eu que sei, fagas cos violíns ou algo así, sabes, un arranxo de violíns ou con algo, non sei, con outro instrumento. Bueno, aparte que este é un álbum de country, esta canción non é country. No. O sea, esta canción
bueno, se nos poñemos con etiquetas, sería como folk. Claro, é que en pop podes meter tantas cousas, pero é como eu creo que se podría considerar folk contemporáneo, como meterías a James Taylor ou a Bob Dylan. Creo eu. Sí, encaixame. E de feito, que agora recordo de ver unha entrevista con Pablito McCartney que explicaba de onde viña esta canción. Esta canción creo que era non sei se con John Lennon ou algo así, eles estaban así como aprendéndose unha canción de Bach, de Johann Sebastian Bach, ¿no? Pero non a tocaban ben. Entonces colleron, pero moláballes como iba o rollo dos arpegios e toda esa vaina. Entonces colleron é que a mí me sona que fora Paul, non sei por que me sona que ele dixe algo de John Lennon, porque eu estou convencido que esta é unha canción de Paul McCartney, pero se colleu é como unha canción de Bach tocada mal ou distinta. Non sabía eso. Sabes, entonces, pues xa te digo, o sea, pero bueno, eso. Eu personalmente esperábame algo un pouco máis creativo. Ademais, isto, claro, estas cousas dan por moitos temas. Como podemos falar tamén de, non sei, o sea, tires un artista como esta muchacha, ¿no? Que sobreche a pasta, sobreche, o sea, podes facer o que queiras, nadie che vai dicir Sí, está nada. claro. Por eso o fixo xa. E ademais xa ganou tropececentos Grammys e xa ganou todo o que tiña que ganar ou o que sea. E logo é tan arriesgado, non sei, darlle un pouco máis de volta ás cousas en vez de tirar todo para o rollo máis comercial, porque eso, por exemplo, a de Texas Hold'em e todo eso, quer decir, a ver, por favor. Sabes, a xente que está aí arriba non teria que ser a xente que ofrece un produto de máis calidad. Vale que sea comercial. Eu non vexo a palabra comercial de forma negativa. No, xa. O sea, hostia, o sea, é que, hostia, ti eres músico, si vendes de puta madre, ¿no? O sea, o que creo que é negativo cando solo o ves, en plan, si ahora, o sea, si eu toco rock e o que está dando pasta é o reggaetón, pois me cambio a reggaetón. E Sí. fago, e non fago algo que veña, que sea auténtico, que veña dentro, sino un produto 100% prefabricado. Sí, como o fixo Rosalía, por exemplo. Sí, bueno, é verdad que gustou un pouco tal, a ver, eu escoitei cousas, pero a ti con Rosalía que te refires? Claro, Rosalía facía ese flamenco fusión dela e agora xa fai o mismo que calquer mainstream latino. Ti refíreste, o sea, do primer disco, ¿no? Cando fixo de Malamente e todo eso. Sí, no, antes de eso xa. Antes de eso. Bueno, sí, a ver, Malamente, o sea, ese disco que... Ay, Los Ángeles. No, Los Ángeles, no. Estou me confundindo, sabe Dios. Perdón por la confusión. Quero dicir que ela, eu creo que podría seguir facendo o que estaba facendo, porque xa estaba tendo un pouco de éxito, e cambiouse para un rollo mainstream. Bueno, Beyoncé, por exemplo, está facendo ao revés, non? Pero neste caso, como dixía, que eu non escoitei esa canción, pero polo que dis, supoño que será algo, eso, comercial. Cale de Texas. Sí. Ti non escoitaches. Vale, bueno. A ver, a canción sona agradable, así, claro, unha guitarra así, pero xa che digo, a letra é unha chorrada que estuvemos lendo antes e No, xa. non é, bueno, é unha canción así, sí, eso, unha guitarra country que sona así tal, o sea, está mal a canción? Non está mal. Pero bueno, eu creo que vai a pasar sin pena ni gloria. A ver, non sei, pero bueno, Rosalía, mira, con Rosalía non sei, me pasa, non sei se eu creo que debería ser bastante objetivo, porque non é unha música que escoite moito, pero a min Rosalía a mí me parece un artista da hostia, porque Sí, claro. Eu sin ser un experto no, bueno, un experto en nada, sobre todo, o sea, porque non é un estilo no que eu teño escoitado cousas,
Hasta teño escoitado algo de Bad Bunny, xa solo para saber que cojones é eso. E, bueno, certificou que non me gusta Bad Bunny. Nada. Pero, ela... é que eu vexo distinto o que fai. O sea, eu, por exemplo, escoito... É que eu me perdo cos discos, non sei... O sea, sei por singles. Eu me acordo de... Que de cando ela sacou... como se chama a canción esta do pollo? Teriyaki. Pa ti, que chicken teriyaki. Sí, creo que se chama... Chicken teriyaki ou algo así. Non sei. A ver, aí... Hostia, dixen eu, pero what the fuck es esto, sabes? Porque... es que... Claro, xa solo por a elección do tema, porque eu, por exemplo, entendo... As outras... A ver, entendo que... Claro, ela vai... Este rollo de música urbana, entonces entendo que ela... Que eso tamén é unha cousa moi polémica, non? A forma que canta e as letras e tal, que como de... Sabes? Como de... Non sabe falar. Non, claro que sabe falar. Ela fai eso a propósito, non? Xa, claro. É como un idioma así de chulería, de calle, non sei que, non? O de... Como é esa que sona de... Baby... Non me llames... Despechá. Despechá, esa, por exemplo. Eu, xa digo, é que non é o meu estilo, pero a min, eu escoito e me parece unha boa canción. Dentro dese... Dentro Sí, do objetivo que ten que cumplir tal, e ademais, é certo que si te fijas, é como super, non sei, super minimalista, pero non sei, a min dame a sensación de que ela, claro, non é como outros artistas de música latina. A mí me parece que ela é moito mellor. Eu, claro, a mí non me chega a patata porque non non é a música que eu me sinta identificado. Claro, a mí pasa o mesmo, pero xa digo, non, porque eu vexo, porque en TikTok e esas cousas, acórdome cando estaba así máis de gira, así máis fuerte, que ahora non sei se sigue de gira ou non, pero que a xente estaba seguido, que tamén é unha canción que é un pouco, parece un pouco chorra esa temática tal, que é Bizcochito. Non cae agora. Que é, o sea, que a xente está sempre en todos os concertos, sempre había alguén compartindo ese momento, porque hai un baile tal e de repente entra a percusión e se pone a bailar así ao mesmo tempo e todo o mundo se volve loco. E en plan, pero... Por qué? No, sabes, non sei. Pero claro, que é o rollo. A música é tamén cultura e tribus. Non, o sea... Sí. Claro, é que é máis que simplemente a música. Hai como uns valores e un gustos, verdad? Hai unhas... Claro, si eres... Claro, cantante de rap, pues claro, non esperas que o mellor... A ver, que ahora non quero que me critique por entrar en estereotipos de mierda, pero se eres un rapero, a xente non che imagina vivindo nunha montaña, nunha casa rural, sabes? No, imagínaseche aí, pois nunha zona urbana, de clase obrera, sabes? Sí. Digo eu, sabes? Ai, chámame loco. Xa. Entonces, bueno, pues con Rosalía, claro, o público que ten ela non vai ser o público que vai a ir a ver a Bullets for My Valentine, ¿no? Entonces, bueno, eso. A que viña todo isto? De Viñosa. Hostia, vaya deriva, ¿no? Sacamos a Rosalía polo tema de que dixías ti que ela, que para sacar ese single, por exemplo, podendo, estando lá arriba, que como non... Que te esperas algo mellor, sendo quen é. Eso, sí. Bueno, sí, a min nesta canción, eso, resumindo, nesta canción que foi versionada 1000 millóns de veces, esperaba algo máis inusual. Pero bueno. Xa. Pero bueno, eso. Que... Quen toca moito o tema country é ben Miley Cyrus. Sí, mira que me jode porque non... ves, esa tamén é unha tipa que canta moi ben. Sí. Eu, a ver,
non me gusta Miley Cyrus para nada, pero o sea, o seu estilo, pero reconozo que é moi competente no seu traballo. Vai maneira de elogiar, pero no, creo. Sí, o sea, ela é boa cantante, De sí. feito, non sei se chegamos a tocar en directo, Jolín, que tocábamos a súa versión. Sí, sí, é verdad, sí, nos tocamos esa, sí. Sí, Nos tocamos a de Jolene, sí, sí. pero bueno, Que esa é de tampouco é Dolly dela, Parton. claro, por eso, non é É de dela. Dolly Parton, sí. Hostia, esa canción é unha flipada, Eu Sí, un montón de covers, e destas tamén que teñen moitas covers. Bueno, para a xente que non coñece a Jolene de Dolly Parton, escoitade, porque é un clásico de que va, o sea, que traspasa géneros. Eu supoño que é a máis coñecida dela. E é, para os que non sepades, o curioso desa canción, o sea, que sona chulísima. A ver, unha canción country, pero non é o country que te esperas de... Non é o country Johnny Cash, é outra cousa. E fala, se non me equivoco, o sea, ela, Jolene é un pseudónimo, o sea, non sei se é que o seu marido lle puxo os cornos, sóname que sí, que fora lle infiel ou algo así. E ela, nesa canción, cántalle a esa muller, que non se chamaba Jolene, pero ela puxolle Jolene como Xa. pseudónimo. E o triste deso é que a canción, en vez de, o sea, en vez de ela, en plan, non sei, que o mellor correspondería máis un rollo máis heavy metal, en plan, hija de puta, sabes? En vez de eso, é como máis... Sí, é como que bastante triste, porque é como que máis que lle implora que... Non sei, que, bueno, que deixe de soñar con... bueno, non sei, vale a pena traducila, porque é... non sei, a letra é moi chula. En fin, Jolín. Dolly Parton, que máis temas íbamos a tratar hoxe? Sí, ti me tiñes que enseñar un grupo que eu non coñezo. Bueno, eu tampouco moito, pero como tiña que inventarme algo, pues... é que Carlos quere... A ver, dime ti un grupo para analizar. Estou de resaca, non me veñen cosas á cabeza, estou espeso. Entón, o primeiro que me veo é un que sei que non é un grupo, é como, bueno, digamos como música mainstream, pero en gallego. Hostia. Ortiga, que é, bueno, moitos o conoceredes, eu non. Pero entón non sei o que nos vamos a topar, pero xa teño aquí. Vale, pero comentábasme antes que era un grupo que estilo fai? Pon. Música latina? Na súa ficha de YouTube pon Merengue Total desde Galicia. Merengue total. Eu sei, del sí que escoitei que ten un cover de Eu chorar chorei, que non sei se conoce a canción, pero é unha canción moi conocida gallega, con Pili Pampín ten. Con Pepín, vale. Pero, oye, espera un momento, porque o de merengue total, eso hai que comentar un segundo. Merengue total é o estilo. Ou é... Me supoño, non? Molaba que ahora pinche metal extremo, non sei. A ver, eu ia falar dos merengues. Merengues totales... Son os que son moi do Madrid. Eso é como pasar de Dragon Ball a, non sei, Dragon Ball GT. ¿Sabes? Ou algo así. Non sei, a ver, que exemplo de merengue hai? Juan Luis Guerra, por exemplo. Sí, é que se me sacas de Juan Luis Guerra xa nada, vale, claro. A ver, eu na orquesta tocábamos merengues, pero claro, non lle prestaba moita atención. Xa normal. Había, creo, é que a ver, eu sei que por exemplo, eu sei que a cumbia é cando o baixo fai pum tum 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 pum tum tum, é máis así. E o merengue o relaciono con algo como moito máis bailongo, sí, eu tamén. máis marchoso, o sea, como máis guai. Despois das rancheras non quero falar, se hai algún mexicano escoitando. Eu odio as rancheras, é iso que xa, ou se nos escoitastes desde o primeiro programa, xa sabedes que me gusta moito Luis Miguel, e Luis Miguel ten discos de rancheras, parte que me salto, de feito cando vai a ver en directo que vou ver este ano, vou me trajar rancheras de Luis Miguel, pero a contragusto, marcharía do sitio e volvería cando acabara. A ver, pero explica por que non che gustan as rancheras. Bueno, porque non me gusta. Que non sei, por que non che gusta a zanahoria? Pois porque non me gusta, pero hai xente que sí. Non me entra un estilo que non me mola.
Bueno, pues... Home, a ver, estupendo. soporto, que parece que, mima, como veña unha tuna á miña casa, matos. Pois non, non é o caso, pero non é algo, Xa. non sei. Pero bueno, A ver, poño chortiga eu... ou non che poño? Sí, pon, perdona, sí, sí. O que pasa é que non quero que quede así por si algunha xente lle gusta rancheras e diga, lle gusta rancheras. A ver, eu igual, a mí non me gusta igual porque as rancheras que eu toquei nas mal e aparte non eran tampouco as mellores. Eu me acordo de ver Breaking Bad e había un capítulo no que salimos mexicanos tocando unha ranchera e molarme moito. Pero bueno, es que tocaban na orquesta non me molaban. Sinto moito. A ver, eso, ponme os picantes estes, os tijeiros. Vale. A ver, que podemos poñerlo? Bueno, Pois vouche poñer a que teña máis visualizacións e listo. Bueno, que é de Ortega e Pili... A mí, que teño un montón. Ortiga e Pilipampín, un montón. Ortega y Gasset. Ortega non, perdón. Se nos está escoitando Ortiga, que me perdone. Ortega y Gasset. Bueno, vou poñer unha que subeu fai 2 días. Veña, así xa tal. Ortega Facemos e publi. Quinta dimensión. Fifth Dimension. Vamos presentar agora que nos este vendo en YouTube, a ver si non nos cancelan Ortiga, a ver si o copyright de Ortiga non é moi... E se non, repetimos, iVox. Vale. iVox. Non me abre Opera, non sei por qué. Fallos técnicos. Carlos, que tal? Cal foi o último concerto que foste? Contelles aí a nosa audiencia mentre eu Último, preparo isto. buah, se eu teño que contar o último concierto que fun, vamos mal, fai tanto tempo. Si, é que é bastante triste, non vou a concertos porque... Por que non vou a concertos eu? Pois... Bueno, non vou entrar aí porque vou a deprimir a xente. Pero sí que podo decir a que concerto vou a ir, que me fai bastante ilusión. Contanos. Pero eu non sei se xa cho contei nos últimos podcasts. Vou ir a ver Scorpions. Non me contastes, porque Non cho non contei. sabía. Pois sí, regalo da moza. Moi ben. Deulle por aí. Vas a ver a un señor de 70 e pico anos. E Facer seguramente un concertazo, porque eu vinos este verán na Coruña. É guai, non? Sí, é que para que teñen moi guai, sí. É a gira do disco Love at First Sting? Non sei. Non o sabes? Eu pensei que levaban 7 anos ca gira de despedida, a verdad. No, creo que xa dixeron que non era de despedida. Vale. O sea, levoulles como 5 anos ou así, pero creo que xa... sí, pero creo que... Pero ainda así, creo que lle chaman... O sea, claro... Sóname que esta, polo menos a que vou eu, que esta gira é a dese disco, que é a do disco de Rock You Like a Hurricane e todo eso. Xa, pois... Pode ser. Pero bueno, eso, vou a ir en xuño. En xuño o... non me acordo que día era, pero bueno, eso, aquí en Londres, e de teloneros vai Stream. O sea que... Pois sí que me contas, pero no podcast creo que non. Sí, porque o de Stream sabía. Sí, sabías. Pois xa ves, que parece que tal, pero hostia, nunca vin a Nuno Bettencourt. Para que non sepa, Nuno Bettencourt, guitarrista de Stream, probablemente un dos mellores guitarristas de rock que hai, que curiosamente foi guitarrista de Rihanna, non sei se 2 anos ou máis. Bueno, un guitarrista de hostia. En fin, bueno, estou vendo aquí a pantalla. Quinta dimensión, sí. Ortiga. Bueno, vamos a flipar. Vamos allá. Vale, a ver. Merengue total, eu, se isto é o merengue, eu non... Vale. Ahora sí.
estás quitando a resaca, pero bien, Deberíame entrar ganas de ir de festa con esto. Hombre, claro. Por eso, ahora vamos a bailar un merenguillo. Oh yeah. Orquesteo. Estúpido orquesteo. Estamos entrando nunha dinámica de videoclips que te cagas. Como mellorou o audiovisual galego, Fora coña, se me iba a decir como fixeron isto. Porque é como unha... Sí, para que nos estés coitando tan como un vídeo de animación realista, non sei. No, claro, pero a mí a sensación é que é como que está grabado normal, pero despois é como unha especie de filtro, ¿no? Algo así. Pode ser. Bueno, eso non creo que fora grabado así, tirarse nun edificio. Sí, no, ahora estamos vendo como unha persona con uns pendientes moi grandes e mirada ao vacío, se tira ao vacío. Colocado para acordarme. Ole. Hostia, pero... Esa man que salía aí de cristal é aquelle... eso é cando Voldemort lle corta a man ao fulano aquel e despois lle pon unha man así nova, eh? Sí, sí. Hostia, ahora hai baleas aquí no... Sí, o vídeo é intrigante, eh? Para os que non o estén vendo, mirade porque... A ver, está guai, o vídeo está guai. Sí, está moi currado. Eu non sei como fixeron exactamente a animación esta, pero... Ou non sei se usaron imaxes de stock ou... É que non o sei, non sei como fixeron, pero está guai. Bueno. A ver, o merengue, non sei, xa digo, non é unha música que escoite moito, pero o merengue é unha música alegre que, non sei, sempre, eu polo menos que tocaba na orquestra prefería tocar un merengue que tocar outra cousa. Xa, non hai que... A min, claro, igual é porque non teño moito tal, sobre todo esta, por exemplo, esta, é que dame a sensación de que escoite esta canción 1000 veces. É o único problema. O sea, soname guai e tal, pero dame a sensación de que é que ten que haber máis variacións, non? O sea, eu entendo que non sei, sempre que escoitei un merengue claro, que eu, moi similares. A miña ignorancia sobre este xénero, pois impídeme saber si pode ter esas pautas, outras pautas, ou xa deixa de ser merengue por cambiar, pois, todo, non sei. Xa, pois eu tampouco. Si hai alguén que fan do merengue, por favor, que nos edulcore esta ignorancia nosa con algún comentario en YouTube, por favor. Eu só teño unha crítica así que non é só que lle pase aquí a Ortiga, senón que eu creo que a ver, o autotune é demasiado, O sea, non hai necesidade de meterlle esa tralla de autotune, e que ahora xa é unha cousa como estilística xa de ten que levar autotune, non sei, tío, que non ten... E eu non estou en contra do autotune. Eu estou en contra de meter autotune, pois é como, mira, é como a reducción de Módena na cociña. Sabes? Que de repente se puxo de moda e despois a todos lle botaba Módena para quedar de guai. Non é así. Non é así. O sea, é unha ferramenta que tes aí e que en determinados momentos, pois tal, pero todo o tempo é que eu non... E, claro, e además eu non lle vexo necesidade de tanto autotune aí. Eu era o único que iba a destacar para mal, que sí que me parece demasiado. Pero, bueno, estou convencido de que o fai conscientemente, pero... Non sei. É o único que lle poñería pegas, porque a canción está bastante ben, a verdade. Pero bueno,
para acabar, para non tampouco para non parecer así trolls e tal, No, por suposto, eu recomendaríalles Ortiga a calquer persona que lle mole o bailongueo, merengues, música latina, sí, mas orquesteo, si está petando é Ortiga. porque... Ademais, en galego, Sí. oye, eu creo que é a primeira vez que escoito un merengue en galego, creo. Sí, eu tamén. Vamos. Creo. O sea que, guai. Vale, eu non sei canto tempo levamos. Pois le damos... Pero dame que levamos bastante, Vou deixar de presentar. E levamos... Mackenzie Onde pongo a titulación aquí? comunica el... Ah, sí, el- 47 el- minutos levamos. 47 minutos. Sí, Vale, pois eu deixaría aquí. sí. Ah, Sí, queridos amigos e amigas. Queridos amigas e amigas. Amigos e amigas. No, dixeches queridos amigas e amigas. Está E grabado. amigues. E amigues, e amigos, e amugus. A ver, quedamos en que ahora vamos a poñerlle títulos a cada podcast ao final de cada podcast. Título deste podcast, Temos que nombrar a Ortiga, eso sí. obviamente. Del Canca a Ortiga. Eu creo que Ortiga e Gasset non estaba mal. Non sei, Ortiga e Gasset, pois hai que falar algo de Gasset, porque Ortiga e Cancaset. non me gusta ese. Bueno, pues non te gusta. De que máis falamos? Ah, sí, falamos de Beyoncé. Do country. Bueno, Tocamos falamos do varios country paus un pouco neste por programa. arriba, un pouco por arriba do country, ¿no? Sí. Pero sí, Ortega é algo. Ortiga é algo. Ortiga, perdón. Vai nos matar, Ortiga. Querémoste. Non te enfades con nós que... Mira, Joder. publi. Ainda que a nós non escoita ninguén, pero un pouco de publi para a única persona que nos escoita. Ai, Dios mío. Pois eso, Bueno. Ortiga e varitis. Vale, pois Ortiga e Varieties. Pois eso, quedamos así. Vémonos no próximo programa. Un placer, como sempre. E igualmente, xente, unha aperta. Chao, chao. Chao.